Ola, bons días a todas, todos. Pois hoxe vimos a presentar unha das propostas do programa de Festas do Apóstolo que quizáis tamén foi das que tivo máis demanda e posteriormente pois tamén a súa aceptación, así porque tamén se están a esgotar as entradas. Vimos a presentar a proposta depois de Cine ao aire libre, ímolo facer aí no Parque Eugenio Granel do 26 ao 31 de xullo, con dobles sesións, sesións de tarde máis sesións dedicadas en sías de tarde pois ao público familiar e as de noite pois neste caso para outro tipo de máis adulto. A miña esquerda está pois Ezequiel Mosquera, que é coñecido no mundo do deporte, pero ahora está dedicado desde que se retirou outro tipo de facetas e agora tócalle pois a él máis que nada pois nos vai a presentar un pouquiño pois o que é en si a programación e un pouco pois o obxectivo que se ten con esta actividade que coidamos é novedosa nas festas do Apóstolo polo de sempre, non? Son unhas festas especiais e dai pois que tivéramos que facer todo tipo de actividades e esta, por lo que según me comenta, pois non solamente pois está a funcionar aquí ou vai funcionar aquí na nosa cidade, que senón por distintas localidades do territorio galego pois está a funcionar e francamente ben. Sin máis, pois cedo a palabra pois a Ezequiel. Hola, bo día a todos. Nada, en primeiro lugar agradecerlle ao Concello de Santiago e máis en primeira persoa a Gonzalo que se lembrara de nós para uns tempos tan difíciles para as empresas que nos dedicamos un pouco a isto. Como decía Gonzalo, son máis coñecido polo tema do deporte non só no plano de deportista, senón incluso na miña actividade a día de hoxe, na nosa actividade, porque é certo que temos unha empresa moi enfocada aos eventos deportivos que, desafortunadamente tamén están a sufrir os efectos da pandemia porque, temos un montón de dispositivos LED xigantes que para o deporte estaban parados ao 100% desde primeiros de marzo. E, pois como todo o mundo nestes casos, pois toca darlle á cabeza e reinventarse e empezamos a pensar que saídas se podía dar a todo o noso material en outros ámbitos, non? Vimos que un pouco se empezaba a mover todo o tema de autocines, que era a proposta inicial que falara con Gonzalo era de autocine, que é o que se está movendo moito por aí, polo pouco risco que conleva, pero, reconvertido rapidamente a cine no parque, cinema no parque, porque tamén é unha versión que habendo espacio e habendo bo tempo, como é o caso, préstase moito para que, os veciños disfruten de o cine compartido, pero sin risco, non? Que é do que se trata. Agora mesmo todo o tema de festas e de ocio está vivindo un tempo enrarecido, non? Que esperemos que pronto vai recuperando a normalidade, pero, por agora non quero pensar no traballiño que pasaría para sacar as festas adiante, pero seguramente foi moito. E nada, a nosa proposta desde o inicio foi dada que os nosos dispositivos son de tecnoloxía LED, non son de proxección, permítenos a posibilidade de facer sesións diurnas, non? É un pouco, unha vez o instalas, que é o máis complicado, non? Instalar, porque os mecanismos LED son mecanismos moito máis pesados e moito máis complexos, pero unha vez os instalas, podes facer varias sesións e a idea é un pouco por aí, non? De ofrecer cine para todos os públicos, tanto cinema galego como cinema familiar, como cinema actual. Polo que comenta e confirma Gonzalo, as entradas esgotáronse moi rápido. Nós a nivel técnico poñeremos todo da nosa parte. Eu creo que o emplazamento que se presta moito porque é un espazo moi grande. E como ele ben decía, de onde vimos facendo autocines, non cines na rúa, pero autocines, está funcionando moi ben. A xente
demanda un pouco este tipo de ocio compartido pero seguro. Entón, pois, bueno, pois, nada, eu creo que é unha iniciativa moi boa e nada, reitero a miña gratificación ao Concello de Santiago porque se lembrada de nós para este proxecto. O bo de Santiago é que temos vos parques, temos moitos e vos. Un pouco a idea que os parques non solamente sexan para ter esa estampa bonita de ben coidados, que en sí os parques son para poder facer, sobre todo ahora neste tempo, todo este tipo de actividades, non? Neste caso, no Eugenio Granel cine, en Bonaval espectáculos de danza e outro tipo de concertos, eventos musicais, e no Parque de Galeras, todas as actividades que se está vendo, tanto de monólogos, de teatro, como tamén de pequenos concertos, non? Iso é a idea, espazos abertos, que a xente os poida disfrutar. E o mellor tempo de disfrutalos é ahora, primavera, verán. Entón, de aí hai que buscar ese concepto de ter esa suerte que temos en Santiago, que somos dos lugares de Europa que máis espazos abertos temos e que máis parques e mellor cuidados temos, que o cal é un luxo, que a veces non o valoramos o suficiente, pero realmente cando ven a xente de fora, realmente valora moito todos eses espazos verdes que temos. Para Ezequiel, pregunta de Íñigo da SER, que comentes un pouco que imos poder ver nestas sesións e cando a xente vai poder asistir. Pois non me lembro o 100% da cartelería, porque ainda son unhas cuantas pelis, son 2 por día, pero temos en cinema galego, temos O que arde, que, bueno, é das que por aí do que levamos feito é das que completa o aforo sempre. Moitas pelis, incluso para nenos, se non son galegas, son traducidas ao galego, como Pérez, O ratiño dos teus soños. Temos tamén Somos criminais, esta que tanto coincideu, nada, un pouco antes a estrea de todo o desenrolo da pandemia esta de Carlos Blanco e Touriñán, non? Que, de feito, falando con el un día, con Touri, por outra cousa, falou como estás, como a que te estás dedicando? E dixo, estamos facendo autocines e tal. E dixo, pois igual podemos nos mover por aí o noso. Empezamos a mover o historio este de Somos criminais, de Carlos Blanco e José Antonio Touriñán, que tamén completa o aforo moi rápido nos sitios onde estuvemos. Temos que Parásitos, que é unha moi reciente tamén, que neste tipo de cines chocamos con unha especie de muro que hai que non che permiten emitir pelis de menos de un ano, non? Que aí é onde eu empecé a bucear, porque para min era novo tamén, non? Empecé a bucear e ver como é a historia, non? Pero despois ves que ti tes esa barrera de que ti nunca podes emitir pelis moi recientes, porque teñen que ser pelis amortizadas xa nas salas de cine, pero entre que o cine está como está e que, bueno, tamén hai que ser un pouco pesado, pois hai pelis como Parásitos que son recientes que che permiten emitilas, non? É un pouco eso, digamos que hai un pouco de todo, non? Cine actual, como, por exemplo, O que arde e Parásitos, temos cine Don Queixote, Trote, que é unha peli que incluímos a última hora, que ten moi boa pinta, non é tan coñecida como O que arde, pero é unha peli galega que ten moi boa pinta, eu ainda non a vin, pero falaronme moi ben dela. Dolor e Gloria, outra tamén máis ou menos recente, que tamén imos a poder ver. Super López, eso vamos alternando en función dos días, vamos metendo un pouco de todo, non? Porque eso hai que primando sempre o cinema galego, non? Que entendemos que é algo que hai que coidar e bueno, un pouco vendo que se move por aí, pois é a cartelería que hai para elixir algo máis variado posible, non? Xentes algún
pregunta máis sobre isto. Cantas persoas pode haber en cada sesión? Tedes un acordo concreto? Sentado me parece que son entre 50 e 70 persoas, pero despois me parece que hai, como é un espazo aberto, obviamente pois poderá estar pois máis xente. Sempre, ademais, iso, recordar o tema que pola banda que nos toca a nós é que a xente, pois, distancia de seguridade, mascarilla, eso sempre, todo en ese aspecto, pois, é o que se está cumprindo todos esos protocolos, eses plans de contingencia, pois, se van a levar a cabo igual. E en si o bo de facelo nun parque que a xente, pois, poderá estar en distintos espazos, como está a acontecer, pois, no parque de Galeras, non? Que hai xente que está acudindo ao concerto in situ ali sentado, pero tamén hai moita xente, pois, ao redor, que está tranquilamente sentada, pois vendo, pois, neste caso, pois, o concerto. Aquí, pois, pasará un pouco o mesmo. A idea da ubicación do Parque Eugenio Granel é un pouco pola conformación que ten en sí, pola necesidade esa que falaba Gonzalo, de que bueno, hai un aforo xa contemplado en previa inscripción, pero o parque en sí é un espacio moi grande. A pantalla é unha pantalla grande que se pode ver desde lonxe, e o espacio dá para que a xente con disciplina social, non, que tanto ahogamos hoxe en día, porque a propia xente ten que cuidar de si mesma, poida velo desde calquer punto casi dese anfiteatro que ten o parque, con seguridade, e, bueno, vai un pouco por aí a historia, non? Que a mellor, pois, eso, se a película ten éxito, hai moita xente circulando por ali a esas horas que probablemente pase e se quede a ver a peli, non? É un pouco a idea. Outra pregunta para Gonzalo, a marxe disto. Hai certa, de Íñigo tamén da SER, hai certa preocupación polo risco de incendios de cara aos fogos desta noite. Alguns veciños consideran unha mala idea lanzarlos en zonas onde poden crear restos e ocasionar un problema, máis vendo os incendios destes días. Tedes contemplado isto? Está ben asegurado o entorno? Sí. Que, dende o primeiro momento, por iso se fixeron distintas reunións e, obviamente, pois vai ser reforzar, sobre todo neses puntos que se considera que podan ter maior risco, como pode ser onde haxe unha masa forestal, como pode ser, pois, neste caso, Granxa do Sesto ou Monte de Deus. Aí van estar ubicado, pois, obviamente, un camión de dotacións de bombeiros, máis reforzado, neste caso, na Granxa do Sesto, polo Distrito Forestal, que vai ter tamén dúas motobombas. Nós sabemos o que pode acontecer e, obviamente, pois, nestas cousas, pois, por eso se fan esos plans de seguridade e realmente, pois, se vai dotar, pois, de suficiente xente, recursos humanos e materiais para que non aconteza nada. A máis. Moitas grazas.